A chuvia constante obrigou a repintar en varias ocasións o campo de Pardiñas. O cal diluíase coa auga e o estado no que estaba o terreo xa anunciaba tamén pouco fútbol entre os Somozas e o Lalín. Sobre un campo enchoupado, pouco toque e moitos tropezos, como o de Louzao, que lle serviu unha boa oportunidade a Dani Méndez. O porteiro local Abraham despexou ben a córner. Xogo directo e tentando espremer o valor das faltas. Nesta, Nando disparou fora. O partido non estaba para exhibirse, pero os goles chegaron. O primeiro un minuto antes do descanso, o Somozas adiantouse cun gol de cabeza de Sueiro. O rendible dianteiro local conseguiu bater o segundo intento o gardameta Iván Parada, que enluciu reflexos pero non lle abondou. Peor momento ia pasar xa na segunda parte. Atentos á xogada. Nando recibe do seu porteiro e pouco despois de cruzar o medio campo envía o balón directo á portería do Lalín. Iván Parada chegou tocar, pero foi para dentro. 2-0 pro Somozas no minuto 62, que xa sería definitivo. Iba a decir que fora adrede, pero bueno, non vos vou a mentir, era un pase a Gonzalo Sueiro que ao final se convierte en gol. Como el de Nando, uno en Motril y uno en Baracaldo. Y uno en Orense, bueno, en Orense también, pero todos fueron a centrar, ninguno fue queriendo, o sea. No minuto 77 o Lalín quedou cun xogador menos tras esta entrada de Toño a Edi, que lle supuxo o segundo cartón amarelo. Terceira vitoria consecutiva pro Somozas, que marca así distancia sobre os postos de descenso.